Que tal? Benvidos. Mañá abrese unha nova etapa no Concello. Será previsiblemente Martiño Noriega, o novo alcalde da cidade, tomará posesión nun pleno que se vai celebrar ás 12 do mediodía e no que contará co apoio do BNG nesa investidura. Compostela Aberta irrumpe na corporación con 10 concelleiros e co obxectivo de gobernar para todos. Tras 4 anos convulsos rodeados de polémicas e con 3 alcaldes, Agustín Hernández deixa o bastón de mando mañá ao mediodía. Será despois dunhas eleccións nas que a sorpresa foi Compostela Aberta, que en contra das enquisas conseguiu ser a lista máis votada acadando 10 concelleiros fronte aos 9 do PP, os 4 do PSOE e os 2 do BNG. Todo parece indicar polos contactos realizados entre as distintas forzas políticas nas últimas semanas que Martiño Noriega será investido alcalde cos 10 votos da súa formación e cos 2 do bloque, que dixo apoiar o novo rexedor sen condicións e á espera de iniciar conversas para posibles pactos futuros. O voto dos socialistas será unha incógnita ata mañá, xa que, aínda que se sabe que non apoiarán o exalcalde de Teo, non quixeron desvelar se se votarán a se mesmos, se se absterán ou votarán en branco. Deste xeito, iníciase unha nova etapa no Concello, marcada pola participación cidadá e a transparencia. O obxectivo que se marca agora Compostela Aberta é que os veciños poidan ter voz e voto nas políticas municipais e que todos os cidadáns teñan acceso aos servizos públicos. A legislatura xa comeza con polémica tras coñecerse que Noriega non acudirá ao acto da ofrenda do antigo Reino de Galicia Santísimo Sacramento en Lugo ante as críticas de PP e PSOE. Está por ver que ocorrerá cos actos de celebración do 25 de xullo, aínda que o alcalde electo xa lle pediu a Casa Real que non o propoñan como delegado rexio. E ata o último momento segue a traballar o goberno en funcións, hoxe comparecía ante a prensa o concelleiro de Facenda Sainte para explicar a campaña de recadación do IBI que comeza o 5 de xullo e que afectará a 45.000 contribuintes. Presenta unha baixada do tipo do 0,54%. Ramón Quiroga tamén explicou o arqueo municipal que vai ser aprobado mañá no pleno. A un día de rematar a legislatura, o concelleiro de Facenda quixo dar conta das últimas novidades do seu departamento que pasan, por unha banda, pola campaña de recadación do IBI que arranca o 5 de xullo. O imposto de bens imobles afectará a 45.000 contribuintes, cunha rebaixa do tipo impositivo ata o 0,54%, que ven paliar o aumento nos recibos derivado da revalorización catastral dos imobles posta en marcha en 2010. A partir do ano 2010, unha persoa que pagaba, por exemplo, 200 euros, pois pasa a pagar no ano seguinte 220, 240, 260, e así ao longo de 10 anos. E, por tanto, o que supoñía a baixada do tipo impositivo, o 0,54, é que o recibo non aumentaba e, ademais, baixa lixeiramente, na maior parte dos casos, como veremos despois. Eso se traduce nun aforro medio de 60 euros que entre que é a suma entre o que non aumenta o recibo e o que baixa lixeiramente. Esta rebaixa suporá un esforzo fiscal para o Concello de case 3 millóns de euros. Nesta cifra entran os 400.000 euros que suporá aplicar bonificacións a vivendas protexidas, ás familias numerosas e ás vivendas do rural, das que se beneficiarán 3.600 familias. Quiroga tamén deu conta da acta de arqueo que será aprobada este sábado e que reflicte, entre outros datos, as facturas pendentes de pago. O esforzo que se ten feito nestes meses por intentar deixar ao goberno entrante a situación máis estable posible, partindo prácticamente de cero, que a cancelación do plan de axuste prácticamente a cero o pendente de pago, pois queda claramente reflexada no arqueo municipal que se aprobará mañá. Outro dato que quixo salientar o concelleiro Sainte foron os fondos líquidos que quedan na tesourería municipal, que ascenden a 11 millóns de euros. Por último, a débeda bancaria queda en 45 millóns de euros. E a policía local contará cunha web nos vindeiros días a falta de axustar algúns problemas técnicos. Esta páxina vai ser unha fiestra aberta aos cidadáns con información en tempo real do tráfico e das obras. A policía local modernízase e faino poñendo en marcha unha páxina web. A plataforma que estará operativa nos vindeiros días permitirá aos cidadáns achegarse un pouco máis ao labor do corpo municipal. Desarrollámoslo ca intención de ofrecer unha maior e mellor información ao cidadano
vaya a facilitar unha comunicación bidireccional en algúns aspectos, en outros, sol tanto, vamos a ofrecer unha información ao cidadano si que poidan respostarnos a nos. O acceso é público. A web contará cun apartado cas novas máis destacadas, con información sobre campañas e sobre educación vial. A área máis importante será de mobilidade, cunha conexión online con 4 cámaras de tráfico para coñecer o momento os fluxos en puntos como Galuresa ou Porta do Camiño. Sinaladamente a máis destacada, por exemplo, pois son 4 cámaras de tráfico que lle permitirán ao cidadán facerse unha idea visual de como está o tráfico na cidade, e despois tamén está pois a propia sección de obxectos perdidos, porque moita xente pois se ten que chegar ás dependencias da policía local, e así pois xa terán de antemano unha referencia de se o seu obxecto está ou non está. Tamén existirá un mapa da cidade que indicará os fluxos de tráfico momento, distinguindo por cores, sendo verde o tráfico fluido e vermello atasco. A web contará ademais con estatísticas da policía e teléfonos de interese. E o BNG quere que a Xunta repita o concurso para elexir o director do Centro Galego de Arte Contemporánea, un posto para o que vén de ser designado Santiago Olmos. Para os nacionalistas, este procedemento que se aprobou no mes pasado foi feito a medida, pero que finalmente resultou elexido. Piden explicacións no Parlamento. O Grupo Parlamentario do BNG presentou hoxe unha proposición non de lei para instar a Xunta a que anule a designación de Santiago Olmos como novo director do Centro Galego de Arte Contemporánea. Os nacionalistas creen que o concurso que se resolveu o mes pasado foi feito a medida do gañador e lembran que mesmo unha das integrantes do padroado do CEGAC, Marisa Sobrino, presentou a súa dimisión por supostas irregularidades nese proceso. Provocou numerosas críticas, non? Tanto desde diversos ámbitos culturais como desde as persoas que estaban participando nese proceso, que sinalan que este é unha convocatoria feita a medida dun nome, que non foi unha convocatoria limpa e transparente, e mesmo neste momento coñecemos como hai poucos días unha persoa, en este caso unha muller, Marisa Sobrino, que era membro do padroado do CEGAP, pois poñía e facía pública a súa dimisión. Entre esas supostas irregularidades, Ana Pontón cita a convocatoria dunha proba de linguas que non figuraba nas bases do concurso. A deputada nacionalista cree que o Centro Galego de Arte Contemporánea debe ter un director que consiga unha maior conexión ca cidadanía e acusa o PP de estar levando o CEGAC á deriva. Que o Partido Popular está levando o CEGAC á deriva, que non teñen modelo e, ademais, que os seus responsables políticos pois queren leválo á irrelevancia absoluta no ámbito cultural. Nese sentido, pois criticamos que o novo Conselleiro de Cultura non teña sido capaz de darlle a ningún tipo de cambio a unha política absolutamente errática. Ana Pontón sinala que o CEGAC non deixa de perder visitantes. O ano pasado tivo 62.000, case 7.000 menos que en 2013. E hoxe coñecíamos que o xuízo polo caso Asunta non se vai celebrar ata despois do verán. Tivo que ser aprazado por falta de integrantes no xurado popular, como xa lles contamos, ese xuízo no que serán xulgados os pais da pequena e a comezar o 23 de xuño. O xuízo pola morte da nena Asunta non se poderá celebrar ata despois do mes de agosto. O proceso aprázase porque dos 36 membros do xurado preseleccionados en maio, 2 non foron localizados e 19 alegan non poder formar parte do tribunal. Deste xeito, o xulgado contaría só con 15 persoas para a selección do xurado, cando a normativa establece que deben ser un mínimo de 20 candidatos. Agora deberá realizarse un novo sorteo de preselección que permita chegar á primeira xornada do proceso cun mínimo desas 20 persoas. Como saben, Rosario Porto e Alfonso Basterra son os dous únicos acusados pola morte da pequena Xunta, que apareceu morta nunha pista do Concello de Teo o 21 de setembro de 2013. O xurado, que escoitará a 84 testemunhas e máis de 60 peritos, deberá dirimir se os pais da rapaza se puxeron de acordo para rematar ca vida da menor despois de sedala e asfixiala. Mañá o Teatro Principal acollerá o documental que recolle os 20 anos de música do grupo Ruxe Ruxe. Sempre adiante, que así se titula este traballo, foi realizado durante os dous últimos anos polo director Jairo Iglesias.
Mañá sábado proxectarase no Teatro Principal Sempre Adiante o documental co que se conmemoran 20 anos de música dos composteláns Ruxe Ruxe, un grupo co que, por certo, medrou o director deste traballo audiovisual que ve a luz despois de 2 anos. É un proxecto que, bueno, que fixemos durante os 2 últimos anos, bueno, fixemos un pouco de todo, dende concertos ata grabación do disco, pasando por un cambio de batería, e rematando un pouco tamén co novo disco e tamén co concerto de presentación en Capitol que se fixo fai cousa de 2 meses. Ruxe Ruxe é un grupo co que eu casi nacín, porque realmente eu levo escoitando a Ruxe dende que tiña, pois 10 anos, máis ou menos, durante os últimos, non nos 20, non? Pero si durante os últimos 18 anos ou 17 anos levo escoitando o grupo, non? Entón, xurde, quizáis pola inquedanza de querer facer algo máis longo, non? Xa fixéramos algún videoclip, fixéramos algunha peza documental cortiña. Jairo Iglesias tiña curiosidade por ver a reacción dos compoñentes de Ruxe Ruxe, e xa pode estar tranquilo porque quedaron moi satisfeitos co traballo. Pero o director compostelán foi todo un reto este documental. Realmente estou máis cómodo no mundo da ficción, non? Pero sí que é certo que últimamente, nos últimos 3-4 anos, estou traballando tamén en pequenas pezas documentais. Me gusta bastante, sobre todo, porque creo que é unha forma de contar historias reais, non? Que está moi ben, que ao final estás contando ou mostrándolle a xente algo que realmente pasa, non? Entón, bueno, a verdade que pasei moi ben facendo documental. Facer montaxes de vídeo no colexio e a primeira película de Alejandro Amenábar marcaron o destino deste mozo cara ao audiovisual. Agora, coa súa propia empresa Pixel Films, podese dicir que lle vai ben. Quizáis o traballo que mellor funcionou foi Cores, unha curta coa que recorrimos España a nivel de festivais. E sí que é certo, é unha curta que se ve moi rápida, que se ve moi ben, que alá onde vai, pois saca sorrisos, non? Entón, bueno, supoño que sí, que como mellor carta de presentación, pois como é a que mellor probablemente funciona a nivel público a día de hoxe, pois esa quizáis. Creo que non estuvo orgulloso tanto dos traballos, sino de reaccións, non? Os mellores recordos que teño son moitas veces que alguén che di: "Oye, pois vin a túa curta e me fixo pensar sobre isto", ou "encantoume este traballo porque me revolviches o estómago". Pois a vos seguro, a reacción de mañá no Teatro Principal co documental de Ruxe Ruxe vai ser do mellor. E seguimos con música porque estes días estivo en Santiago a gañadora da segunda edición do popular concurso televisivo Operación Triunfo, Ainhoa Canta la Piedra, que presentou o seu cuarto traballo, ADN, un disco cheo de sons internacionais e con cancións compostas pola artista vasca. Gañou a segunda edición de Operación Triunfo hai xa 13 anos e dende entón Ainhoa seguiu traballando e xa ten publicado 4 discos. O último, ADN, acaba de ver a luz con 13 temas compostos pola artista e cheos de sons internacionais. Tengo la suerte de que todas las canciones son 12 tracks más un dueto con un cantante ecuatoriano, de aquí al ladito, pues que todas están compuestas por mí. Entonces, realmente un sonido internacional porque viajo mucho fuera y también quiero que el público extranjero conozca mi música. Y sobre todo, pues eso, pop rock, balada, diría yo, pop rock electrónico, pero todo compuesto por mí. Para Ainhoa Canta la Piedra, o paso por Operación Triunfo non foi doado. Asegura que no programa ninguén quería que ela fora gañadora, pero conseguiuno grazas ao público. Hoxe é unha muller moito máis segura de si mesma. Yo era una niña muy tímida, que venía de un pueblo que no conocía nada de nada, ¿no? Y aparte, con la experiencia tan dura que pasé allí, pues al final, como he dicho, ¿no? Gracias a ese apoyo, y dije: "Ay, no, tú vales, venga, pues para adelante, ¿no?". Y ahora sí me siento una mujer realizada, muy segura de mí misma, y sé lo que quiero, y por eso sigo aquí trabajando. Ainda así, Ainhoa recoñece que Operación Triunfo lle abriu moitas portas, sobre todo en Latinoamérica. A artista vasca declárase unha enamorada de Compostela. Es imposible mantener la dieta, es imposible. Está tan bueno, de verdad. Uf. Y luego, lo dicho, lo voy a decir y lo diré siempre. Esto de que Santiago es precioso, la zona antigua es maravillosa. Todo el verde que lo rodea, además, que es todo muy, muy limpio. La gente. Ainhoa Canta la Piedra espera poder tocar este ano en Santiago na xira de presentación de ADN. Coñecemos agora unha das últimas publicacións de Teófilo Edicións, que foi presentada no Hostal dos Reis Católicos.
Teófilo Edicións vén de presentar unha nova obra, unha presentación que colleitou un gran éxito no Hostal dos Reis Católicos, reunindo a centos de persoas. Trátase de La Espada de la Justicia, un libro obra do médico compostelán Javier López Pais. Neste thriller, o autor pretende, segundo as súas propias palabras, facer pensar ao lector, constituindo unha crítica á situación social e económica que se vive na actualidade. A idea comezou a fraguar a López Pais na súa aventura de Erasmus, onde se interesou pola economía. Actualmente está estudando a especialidade de cardioloxía en Madrid. Na presentación da súa publicación estivo arroupado por numerosos familiares e amigos. E xa chega a fin de semana, así que velaí teñen a nosa axenda cultural onde poden atopar suxestións para o seu tempo de lecer. A información do tempo achéganola como sempre, Meteo Galicia. Mañá sábado teremos ceos anubrados e chuvias intermitentes que tenderán a xeneralizarse pola tarde. As temperaturas non terán cambios, con lixeiros descensos puntuais das máximas. Os ventos soprarán moderados de compoñente oeste. O domingo pola mañá veremos os ceos con alternancia de nubes e claros que pola tarde darán lugar a chubascos treboentos en calquera punto da comunidade. As temperaturas máximas experimentarán un lixeiro ascenso. En canto ao luns, mellora a situación con alternancia de nubes e claros pola mañá diminuindo as nubes pola tarde. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do norte e do nordés. Mañá sábado amenceremos con ceos anubrados que darán paso a chuvias ao longo de toda a xornada. As temperaturas estarán frescas para esta época do ano, con 19 graus de máxima. O domingo agardamos ceos con nubes e claros e pola tarde ceos que estarán máis nubosos e con posibles chuvias. As temperaturas aumentarán lixeiramente, cunha mínima de 12 graus e unha máxima de 22. O luns teremos alternancia de nubes e claros e ceos máis despexados pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios. E con isto deixamos o repaso á actualidade informativa. Mañá volveremos para darlles conta de todo o que pase nese pleno no que vai tomar posesión do seu cargo como alcalde Martiño Noriega. Xa no luns volvemos, como sempre, coas nosas novas. Graciñas por atendernos.